as cuotas de pesca. Os representantes, o noso representante Cañete nos vendeu as cuotas de pesca en Bruxelas e agora nos encontramos con que non temos cuotas de pesca. A parte de vendernos en Bruxelas, nos vendeu en España os vascos, que agora nos dan o 30%, sendo 150 barcos, e barcos vascos levan o 70%, tendo 40 barcos. Como é isto logo? Agora estamos aquí que non temos peixe para pescar, e temos peixe no mar para pescar. Que pasa aquí? Somos 15.000 parados agora. Con vosso permiso vou entrar ainda que non este invitado, porque isto non é de nadie, pero vexo que é de todos. Eu vou cantar o meu modo agora que estou preparado. Non sei se esta canción vai ser mala ou se vos vai a custar. Eso a min tanto me dá, canto que me dá a gana. Eu canto a miña xente, e canto yo que a min me peta. Eu non canto a ricos nin graciosos, eu non traiciono os nosos por aplausos nin pesetas. Ya que seamos pobres, marineros galegos, marineros de España, marineros somos todos, los que formamos a flota. A crítica, estamos vendidos. Eu, por exemplo, como este rapaz, comprei um barco há 2 anos e meio, os históricos entravam de 2011 até 2001, o meu barco já não tem históricos. Tenho 10 mil quilos para todo ano, tenho 10 homens, não tenho que dar-lhe para ganhar, a mim 10 mil quilos, como se põe? A minha ruína, eu vendi 1.600 mil euros, agora no barco e pago ao banco, é a nossa ruína. Qual é uma cota normal? Para uma cota normal para poder sustentar a mínima, se podia quitar a mínima, 400 mil quilos ao ano por barco. 400 mil, ou mais. 400 mil de xurelo, 300 mil de xarda, produzir algo pouco, para poder pagar os gastos. A gente tem que ganhar, que nos dão 10 mil, a deixar de 7 mil. E qual é a explicação que dão para esta baixada de cota? A explicação é que levam todos os países nórdicos, Noruega, Isla Feroe, leva mais Noruega, todos. Têm que repartir. Somos todos europeus, não? Então vimos isto, pois que repartem equivalentemente. Para mandarlle os cartos a estes hijos de puta. E mira o que nos dan.
que eu hoxe non teño con que pintar a casa, me cago en Dios. Aé, aé, viva, aé, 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 aé. Estamos así, nunha jarra, esta jarra penso que vai ir a máis porque non sé, así non podemos, temos que amarrar os barcos, nada, porque nos van nos meter multas aquí, van andar encima de nós, non nos deixan vivir. Que nos traemos, chavales, aquí, que marchamos, e senón aquí non se pode vivir nós, sí ou non? Non matamos a nadie, solo pedimos peixe, que nos deixen pescar. Que dixa a conselleira, yo a esa gente que tira piedritas, non los atiendo. Señora conselleira e señor Feijó, vai nos atender porque a xente está quente. E vai nos meter as empresas a ruína. E non lle dé tanta publicidade aos barcos que vai facer. E délle máis publicidade aos nativos daqui. Nós non temos escola, solo sabemos traballar. Vas a ver quen somos nós. E non quero que haxe represalias contra nadie. Non nos queremos poñer contra nadie. Solo queremos que nos devolvan eses chavales e marchamos pa casa. E mañán Dios dirá. Vamos, vamos. Los detenidos, como no los suelten y que lo venga para aquí, estaremos aquí hasta Navidades. Hasta que lleguen aquí, no marcha aquí ni el gato. Hasta las Navidades vamos a estar aquí. Y que no se les ocurra levantarle una acta de infracción, ¿eh? Eso lo digo yo, en nombre de mis compañeros. Si alguno no está de acuerdo, que levante la mano. ¿Quién no está de acuerdo? Miguel. Vale.